Muros recibe 3 marquesiñas por parte da Xunta co obxectivo de dotar o Concello de instalacións axeitadas nas paradas de liña de servizo de transporte interurbano. O Concello de Muros continúa a traballar na mellora de diferentes demandas veciñais, desta vez coa chegada de 3 novas marquesiñas que foron entregadas por parte da Xunta co obxectivo de ofrecer aos usuarios do transporte público unha espera máis cómoda. O obxectivo da Xunta é dotar de instalacións axeitadas as paradas das liñas dos servizos de transporte interurbano que ofrezan ao usuario unha protección fronte ás inclemencias meteorolóxicas e melloren a comodidade durante a espera. Hai tempo que presentamos un plan para renovar ou actualizar as marquesinas que temos no Concello, que están en moi mal estado en algúns casos, ou eran inexistentes, como na propia parada pois aquí do casco histórico, que non había ningún tipo de refuxio para os viaxeiros. Se acondicionou a parada e se colocou unha marquesina, se colocaron en puntos, digamos, críticos, sobre todo pois onde hai paradas a bus escolar, con moitos alumnos que non cabían ou que non nas antiguas marquesinas, e se están renovando na medida das nosas posibilidades con novas cando temos, e tamén reciclamos as que son aproveitables para mellorar en outros puntos onde aquí non se tira nada, todo reutilizamos o que podemos. En este caso, pois as que vamos a colocar, as que están prácticamente son inutilizables, porque son xa marquesinas moi antiguas, de plástico, reparadas xa, a veces alemoando cando hai temporal, que temos que ir a fixalas, pero tratamos sempre de aproveitar o que vamos retirando para outros espacios que necesitan refuxio tamén. As marquesiñas contan cun deseño integrado na paisaxe, adaptadas á contorna rural e co emprego de materiais autóctonos como a madeira. Esta iniciativa da Xunta inclúese dentro dun contrato licitado o ano pasado por importe de 1,2 millóns de euros para a renovación de 200 marquesiñas.